Non sei que facer para que saias daqui, non sei que facer para deixarte ir. Toda semana pensando en fuxir, toda semana querendo te escribir, dándolle voltas sen poder dormir, perdendo tempo que nunca merecí. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Mirarme ao espello e descubrir todo o que teño dentro de min, todas as historias que vivín, o que fun, o que son e a onde quero ir. Cada momento que está por vir, sentir, sorrir e repetir, que a xente co queiras compartir, que aínda queda moito por decir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Pa, para, pa, para, para, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, para, pa, para, pa, pa, para, pa, para, para, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, para, pa, para, pa. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. Agora quero, agora penso e agora sinto que isto vai fluir. E agora quero sair sen saber cando volver. Agora quero ser máis do que sempre quixen ser, coller impulso e brincar ata que pase cos pés por riba deses muros que nos queren de pé. Para, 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 pa, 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 para, pa, pa, para, pa, para, pa, para, pa, pa, para, pa, para, para, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, para, pa, para, pa, pa, para, pa, para, para, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, para, pa, para, pa.
Benvidas, benvidos a todo o mundo ao programa Cendo Bar da Cantina. Superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos a todo o mundo. Aquí estamos, unos máis ás 8, como sempre, unos máis, pero esta vez un pouco diferente. É o programa number 100 do Bar da Cantina, xa onde van os primeiros programas nos que tanto nos acompañaban os famosos grilos, e que tantas tardes, noites nos deron. E aquí estamos unha semana máis, e aquí estamos con Milito. Boa noite, como estamos? Hola, moi boa noite, Darío, boa noite aos compañeiros, boa noite a toda esa xente que nos sigue programa tras programa, que non diría 100 programas estes tolos que comezamos ali con eses grilos nunha terraza, non? Facendo isto un pouquiño así por tontería, como se suele decir, e mira ao final en que acabou a tontería, así que nada, parabéns a vos, parabéns a xente que nos sigue e parabéns ao que é todo o grupo do Bar La Cantina. Exactamente. Carreiro, boas noites. Hola, que hai? Boas noites. Aquí estamos despois dun tempo de pausa duns programas sin asistir, aquí estamos de novo. Eu cando celebramos vitorias aparezco. Se esta semana volvemos palmar, volvemos a meter na cueva. Exactamente. E temos de novo por aquí, por estas terras, o noso gran Carlos de Inglaterra. Como estamos? Boas, Darío, boas a todos os carreiros. Na cova debía estar eu, que creo que non veño por aquí despois da xornada 1 contra o Guecho. Neverazo. E despois de estar 2 meses e medio sen gañar, o timing é moi apropiado para volver, despois da segunda vitoria seguida. E nada, saludos a todos os cantineiros, é un placer estar aquí de volta e quería felicitar especialmente neste 100º programa a dous dos grandes impulsores, dos grandes propulsores desta iniciativa como son Darío e Milito, tamén naqueles programas os orixinais, non? Con Caíña, con Pablo Marino, con toda esa xente que estaba facendo casting para entrar ao principio. Ao final, algúns pasaron, outros non, pero, bueno, fora bromas, Darío, Milito, isto en certo modo, se chegamos aos 100 programas, é gracias a vos, así que as felicitacións e o agradecemento para vos de primeiro. Pois moitas gracias, Carlos. Pois moitas gracias, exactamente. E nada, pois o que toca. Victoria no Toralín, de novo, victoria máxica e emocionante en Ponferrada. Algún de vos estuvo por ali vindo esos 3 puntazos, agora falaremos delo, pero breve resumen, un titular de cada un de vos do que pasou o sábado en Ponferrada. Viña, Melito. Pois eu vou decir que toda a licencia para a esperanza. Pero esta ben pensada, esta non é improvisada. Podedes vos animar vos, se queredes, tamén. No, para min é sobre todo coa que está caendo hoxe, pois xa choveu menos. Carreiro. Exactamente. Punto de inflexión. Agora sí. Darío, a ver, agardo por esa túa a lo Matías Pras, que sempre me están agarrando. Pois non a tiña pensada, pero ocurreseme agora algo así como o Bierzo galego. Bueno, ben, perfecto. A quinta provincia. A quinta provincia, exactamente. Pois nada, damos paso entonces a esa cortinilla para falar desa vitoria. Ponferradina 1, Club Deportivo Arenteiro 3. Vamos. Pois xa estamos nela. Veña, Melito, se queres un breve resumen de que foi a vitoria en Ponferrada.
Bueno, eu hoxe como volveu Carlos e a min sempre me encanta escoitar os seus análises e máis ademais, con máis razón, despois de estar outro día no Toralín, que el sei que estuvo ali, pois que é un mellor para darnos sobre todo ese comezo e ese preámbulo e sobre todo que me contes tamén un pouquiño, Carlos, que tamén quero saber como foi esos seareiros verdes, como foi ese desplazamento e como estaba a xente ali no Toralín antes, durante e despois do partido. Pois antes do partido é certo que non se vía moito ambiente na cidade en Ponferrada. Nós chegamos máis ou menos ás 12:30, con tempo suficiente como para tomar unhas cervezas, aproveitando a boa mañá que facía na capital do Bierzo, moi soleada, tampouco facía moito frío ali, polo menos comparado co Carballiño. E chegamos ali e realmente pois non se vía moitos sereiros nin da Ponferradina, nin de Clube Deportivo Orenteiro. Quen sin vimos foi o corpo técnico, dando un paseo despois da comida, e antes do partido vimos o míster, a Cuesta, vimos tamén a diferentes membros da xunta directiva, membros do staff e tal. Estuvemos ali un pouco falando con eles e parecían optimistas de cara ao partido, pero sí que é certo que pois cruzámonos cun par de sereiros, pero non moito máis. Despois na previa no Toralín, os que coñecedes o estadio, pois sempre hai moi bo ambiente nos aledaños, sobre todo por ese bar que está situado xusto nas propias instalacións, no propio campo. Ali sí que había moi bo ambiente. E despois entramos, como sempre, no fondo sur. E, bueno, un desplazamento, diría, dunhas 60, 70, 80 personas, máis ou menos. Sí que estábamos todos desperdigados. Ao comezo do partido daba a sensación de que éramos menos dos que realmente fomos, pero co transcurso do partido e sobre todo con esa segunda parte, pois realmente salimos todos de onde estábamos escondidos ou agochados e ao final pois sí que diría que foi un desplazamiento e un ambiente bastante interesante. E nada, na primeira parte, pois Clube Deportivo Orenteiro seguindo un pouco a dinámica dos 20 primeiros minutos no Elidoro Rodríguez López en Tenerife, seguindo a dinámica do partido último na casa contra o Talavera, pois saliu tratando de dominar o partido, tratando de ter o balón. Si ben é certo que a semana pasada o Talavera pois non chegou con apenas perigo durante esa primeira parte, a Ponferradina sí que tivo chegadas, illadas, porque o Orenteiro era que tiña o peso do partido, pero chegaba con perigo o cuadro berciano. Especialmente notábase a ansiedade por parte da afición. Xa no minuto 15, no minuto 20, cando as cousas non salían ou había unha xogada no que a afición consideraba que o equipo non estaba cumprindo, pois xa se escoitaban silbios, xa se escoitaban pitos, notábase esa ansiedade despois de 5 partidos sen gañar, un equipo que ano pasado quedou a un gol de ascender a segunda división, non nos esquezamos, e iso creo que lle pasou factura ao cuadro local, ao cuadro de Medi Nafti, que tivo as máis claras na primeira parte, como dixen, moi solvente Alvin Abajas, unha vez máis por terceira xornada consecutiva titular na porta de Clube Deportivo Orenteiro, e a xogada clave que puido cambiar o devenir do partido foi ese penalti mediada a primeira parte de Alfa, nunha xogada aí un pouco embarullada, un salto de cabeza, unha prolongación, e Alfa, penso que desafortunado, como no resto da tarde, pois comete penalti. Eu no campo, para min foi clarísimo. Sí que ben é certo que tardaron bastante en dirimir neste bar barato, neste pseudo bar, realmente si era penalti ou non, pero no campo en directo a min realmente mo pareceu e non me sorprendeu que non se cambiase a decisión. Por apuntarche, Carlos, creo que o que máis incidiron cando estaban revisando non si era penalti ou non, que eso creo que o tiñan bastante claro. O tema era se había fora de xogo... Fora de xogo na salida. E tamén incluso se nesa prolongación da que falas hacia a área pequena do Orenteiro puidera tocar camao o xogador da Ponce. E despois no campo, que é a cousa boa de ir aos desplazamentos, e isto ao final non era un desplazamento longo, a pesar de ser fora do país, eran 2 horas e 5 minutos, moi pretiño, prácticamente como ir a Ferrol, como a quen di. Pois Alvin Abajas estuvolle comendo a cabeza ali aos futuribles ou posibles lanzadores de penalti, porque ao final a decisión prolongouse moito, estiveron 3 ou 4 minutos no bar, e Alvin, en vez de estar quieto, en vez de estar pois coméndose a cabeza de que vou facer agora, que vou deixar de facer, pois estuvolle comendo a cabeza primeiro o número 18, que non foi o executor do penalti, teño aquí o nome diante miña, a Borja Vázquez, efectivamente,
Borja Vázquez. E despois o número 14, a Chemi, que foi o lanzador do penalti, pois estuvo falando con eles todo o rato. Non sei de que era a conversación, non creo que fora acerca do tempo, non creo que fora acerca de cuestións tribais, pero sí que parece que se lle meteu na cabeza os dianteiros ou os posibles lanzadores dese penalti. Finalmente foi Chemi, tratou de axustar moito o seu pau esquerdo, Alvin acertou o lado, se a pelota chega a ir entre os tres paus atallaba sin problemas, acertou ben o Alvin a bajas, e iso probablemente, se chega a entrar, pois houvese cambiado o partido. Despois, na primeira parte, Alvin fai un par de paradas de intervencións de bastante mérito, un remate de cabeza, un disparo cruzado, bastante ben, e o Arenteiro, o primo único remate ou a única xogada perigosa, creo que un disparo de bastida desde fora da área, que chega a tallar Andrés Prieto a enviar a córner. E a segunda parte... Xogada, Carlos, hai outra xogada que non sei como a biches, que tamén me pareceu importante, que creo que fala un pouco do partido tamén de Bastida, esa xogada onde despois remata Mingo por riba do traveseiro na primeira parte, levantan fora de xogo, se houbera marcado gol Mingo, houbera pasado que pasou na segunda metade, que non estaba en fora de xogo, a verdade. Creo que foi aí onde empezou a crecer Bastida, non sei se estás de acordo comigo. Sí, efectivamente, estuvo moi participativo todo o partido, non só no centro do campo, pero tamén con moita chegada adiante, a partir de 3/4, e demostrando, penso eu que, non vou dicir por primeira vez, porque seguramente tuvo momentos así, digamos, estelares ao longo desta temporada, pero o seu partido máis completo nesta primeira volta, nesta temporada como xogador de Clube Deportivo Arenteiro. E depois na segunda parte, pois cambia por completo o asunto, nuns 15 minutos completamente máxicos, non? O fútbol é caprichoso, ten as súas cousas, o Arenteiro, non sei en cantas xornadas, desde o comezo da Liga levaba 9 goles a favor, e en 15 minutos marcamos 3 goles, en 3 disparos. Tamén sin moita explicación o asunto. Primeiro Mingo, nunha acción na que Ferreiro fai unha cousa que é completamente inverosímil, que carece de toda lógica e sentido e explicación. Unha espuela sin mirar aos xogadores que ten detrás, que acaba en Mingo chegando ao espacio, gañando ben a súa posición e despois definindo máis axustada imposible, batendo no pau corto e acabando dentro da portería, e ali Mingo veu a celebrar con nós coa afición, e aí foi o primeiro momento no que saliu aí, digamos, toda a xente, e aí dime eu polo menos conta de, bueno, pois hai un bo desprazamiento hoxe aquí. E despois o momento culmen realmente foi 5 minutos despois nun córner que daría o 0-2, na que un dos sereiros da grada empeza a berrar Arenteiro, e aí escoitase de repente a esas 60, 70, 80 personas ao unísono. Foi un momento moi bonito porque esa xogada, pois, finalmente a balón parado o Clube Deportivo Arenteiro consigue tamén marcar. Mingo pon o segundo, 8º gol de Víctor Mingo, unha temporada absolutamente sensacional, do dianteiro sub-23, no que vai de momento, e despois a guinda no pastel, pois esa vaselina de Álvaro Bastida desde fora da área, que é un absoluto golazo, probablemente o gol da xornada, demostrando a calidade do xogador chiclanero. E dai ao final do partido, pois, complicámonos a vida de mar, non? Con esa acción de Alfa que acaba na segunda cartón amarelo. Penso que hai que ser máis intelixente cando vas gañando 0-3, que a necesidade que tiña o equipo xogando fora da casa. Pois non sei se é cuestión de cuesta, de que o mellor pois tiña que haber cambiado Alfa, ainda que realmente non había efectivos no banquiño tampouco, porque Jordan estaba lesionado. Pero bueno, unha acción desafortunada, expulsado Alfa, xogamos e quedamos con 10 para os últimos 25 minutos, que acabaron sendo 40 por esos 15 minutos de engadido. A Ponferradina consigue marcar o 1-3 nunha centro lateral que un suplente que levaba pouco tempo no campo pois axusta moito, realmente Alvin pois tírase ben, pero era moi difícil chegar a ese balón, e despois a Ponferradina, despois dese gol, ten 10-15 minutos na que fai 3 ou 4 disparos de moito perigo, que puderon ser perfectamente 2-3, e con 2-3 e con 15 minutos de engadido íbamos sufrir. O Arenteiro sufre aí 20 minutos, despois Cuesta no descuento mete a Ochoa e a Moya, no minuto 100 máis ou menos, e nos últimos 5 minutos sí que penso que o Arenteiro volve a recoller ou a recuperar esa tranquilidade, e non sufrimos absolutamente en absoluto os últimos 5 minutos. 1-3 ao final do partido, gran triunfo no Toralín, como ano pasado, que tamén sumamos de 3 ali en setembro a comezos da Liga, segunda vitoria consecutiva.
gran partido en liñas xerais en todas, digamos, os ámbitos, unha actuación moi coral de todo o equipo, sen ningún xogador destacando por encima do resto. Obviamente, Mingo cor 2 goles e Bastida con esa acción, pero moi ben todo o equipo. Nótase ou empezase a ver ese sello de Jorge Cuesta tamén, que despois dunha serie de adestramentos pois pode por fin imprimir o que quere, que ou a súa idea de Clube Deportivo Arenteiro, eso de ter o balón e de facer esa serie de cambios, non? En Tenerife, Alvin na portería, Adilson de media punta, que dos xogadores que non contaban para Jesús Arribas. Bueno, unha semana antes da vitoria contra Ponferradina estábamos creo que a 6 ou a 7 puntos da salvación, a máis de 2 partidos. Si gañamos no Espiñedo contra o Osasuna B e Guadalajara e Ponferradina non suman, pois acabamos 2025 fora do descenso, que é unha cuestión pois que ten bastante importancia. Fomos capaces de aproveitar o tren, a oportunidade que o calendario nos ofreceu de xogar contra rivais da zona baixa neste final da primeira volta, e agora hai que confirmar este triunfo con outro, contra o Osasuna, que é outro rival da nosa liga, e a seguir nesta liña ascendente. O fútbol, ao final, como sempre dicimos, é un estado de ánimo. Estes xogadores penso que hai máis vida neste equipo da que presupoñamos hai non máis de 10 días. Estáse vendo, e eu non podería facer un resumen mellor do partido, a verdade que concordo na maior parte das cousas, por non decirche todas, porque o mellor escapaseme algunha. Para darche paso, Carreiro, que sei que seguramente tes ganas aí de falar, eu douche a palabra. Poderemos considerar un pouco xa o Toralín como quen consideraba Messi cada vez que iba ao Bernabéu, non? Como o seu xardín, pois poderemos considerar para o Arenteiro o Toralín como o seu xardín, Carreiro. Home, o seu xardín non, pero bueno, vivimos boas tardes no Toralín. Eu este ano, por circunstancias de traballo, non puiden estar, e pesoume moito porque ia ir cun amigo que temos en común, cun pontevedrés case afincado no Carballiño, que está máis en Espiñedo que pouco menos. Case que na propia casa, non? E tiñamos a viaxe planeada, pero ao final, por circunstancias de traballo, pois tivemos que cancelar. Pero xa o ano pasado, pois foi un partido memorable, o deste ano non foi menor, vamos. Eu na casa falábamos antes de entrar, eu desde a expulsión de Alfa non me sentei no sofá, estive dando voltas alrededor, corrapando o colo, pintando demo, pegando saltos, e hasta que pitaron o final. Na casa non se respiraba, pero bueno, en fin, que son desas vitorias que costan e que saben, como dixen ao principio, para min é un punto de inflexión, empezas a ver o cuestismo, parece que o equipo empeza a ter ideas que faltaban, ideas e convicción, porque parece que o equipo que empeza a creer nel. Comentaba un compañeiro esta semana en Twitter, non sei, un arenteirista, penso que de feito era arenteirista, que decía que o Arenteiro de semanas atrás, un penalti en contra, non sei, que como que se viría abaixo, non? Decía que se chega a entrar ese penalti e todo máis, o Arenteiro que se viría abaixo. En cambio, non sei, como que foi un revulsivo, foi o Arenteiro non deixou de creer, seguimos insistindo e ao final levamos o partido por convicción. Fomos moito mellores que a Ponferradina, para min fomos moito mellores, vamos, o Ponferradina sí, evidentemente ten xogadores de calidade, houve destellos, o que decía Carlos, sobre todo desde que quedamos en inferioridade, tiveron 3-4 xogadas moi claras para meterse no partido e posiblemente para levarse o partido. Vernos que dá unha cara de parvos increíbles, pero bueno, esta vez tocou de cara. Hai que aproveitar cando veñen vendadas e seguir remando. Eu confío que esta semana que imos ser do descenso, pero 100% vamos, non teño a menor dúbida. Hoxe non nos toca acordarnos de Alfa, pero sí que é certo que o partido de Alfa é para replantexarse moitas cousas sobre este xogador, evidentemente, pero bueno, creo que hoxe non toca tanto este tema polo resultado, ni máis ni menos. Bueno, o partido de Alfa é dantesco, pero é que decía Carlos, é que non tes a ninguén no banquillo que ocupe o seu posto. Con Jordan lesionado era complicado, o papel de Cuesta é complicado. Eu vexo que Yacer non sei ata que punto está. O último partido que lle vin en Espiñedo vino bastante fora de dinámica e incluso de forma, diría eu. Perdona que te interrumpa, Carreiro. Yacer
penso que non está para ser titular en na foto de celebración pos partidos que te fixas ten o ombreiro, penso que dereito aínda aí cun vendaxe bastante interesante, penso que está algo mermado físicamente. Efectivamente, alguén me comentou que posiblemente pues, que non estivese ao 100% e, oi, pues, non o vas a arriscar. Ao final, a Cuesta non lle queda outra que confiar en Alfa. Alfa saiu en todas as fotos que podía sair. É que, ao final, o que decía Carlos, tío, cun 0-3 no minuto 77 non te podes autoexpulsar. Que, ao final, vin a repetición e a mí dá a impresión de que non lle cheguen a tocar. Sí, pero a acción está mal. Claro, é que é absurda. Houve unha que incluso máis absurda, de Diego Moreno, non sei se vos fixastes, que se van hacia a banda, empuxa un xogador da Ponferradina sen opción de xogar o balón, que non tivo sentido ningún, eso non acabei. Sí, pero viña quente porque antes xusto como que o agarra o xogador e gaña a disputa, e bueno. Pero foi sin sentido, que, a ver, acordou ahora, foi simplemente por, en fin, pero que chamoume moita atención. Eu vino en directo na tele e dixo, hostia, pero tío, foi a pinza, pero por completo, porque non houve opción ninguna de xogar o balón, pegou un empuxón. En fin, que ao final saldouse con falta, penso que non lle sacaron cartón, pero bueno, unha falta peligrosa, porque ao final era nun lateral, perto do córner, bueno, en fin, que hai momentos nos que hai que ter a cabeza un poquinho máis fría, non? Quero destacar... No, ahora porque mencionou Diego Moreno, quero destacar que outra vez, como en Talavera, pois o caudal ofensivo que ven por ese lado esquerdo, a cantidad de centros que puxo especialmente na primeira parte Diego Moreno, e centros bastante ben postos. Hai un centro chut na primeira parte que no fondo contrario a 105 metros da xogada daba máis sensación de que iba a ir para dentro. É un xogador que ten moito recorrido, que chega ben arriba, que atrás non ten moitas carencias defensivas, non é o mellor defensor da categoría, obviamente, pero é un lateral cumplidor. E despois que ten moi bo pé para poñer centros, para poñer remates, non contaba con esta versión ofensiva de Diego Moreno, polo menos ata antes de estes últimos tres partidos, non se lle viu esta tempada, e non sei se é cuestión de Cuesta, se é algo, digamos, un cambio táctico, un cambio de estrategia, pero está chegando con moito perigo e está canalizando moitas das accións ofensivas do Arenteiro. Sí, eu penso que xa se lle intuía antes e agora se está acentuando todavía máis. Totalmente de acordo. Darío, un pouco para que me comentes, tío, que como viches o partido do Toralín, non? Creo que nos 110 minutos que duraron ambas prórrogas, creo que en conxunto, non? En global, creo que a meirande parte do partido foi dominado polo Arenteiro, a verdade que me pareceu un encontro cunha personalidade tremenda. Creo que axudado, como ben decía tamén Carlos, por ese ambiente enradecido, por eses pitos, co mellor amedrentaban uns e axigantaban a outros, non? Creo que vimos unha versión do Arenteiro moi esperanzadora. Sí que é certo que houve xogadores, como pode ser o propio Adilson e Cuellar, que non brillaron en demasía, pero xogadores que noutro momento, non falo deses nomes propios en concreto, pero de outros xogadores que noutro momento non estarían xogando ben e non aportarían o equipo, pero estes xogadores, aínda que non estén facendo o partido, e iso creo que é bastante culpa de Cuesta nese aspecto, que che dan cousas. Non vamos a descubrir a Cuellar, creo que non foi o seu mellor partido do outro día no Toralín, pero o esforzo non o debate e diu bastantes cousas por esa banda dereita. Darío, con isto que che quero decir, para que me fales un pouquiño do partido, é que ata que punto Cuesta está sendo tan determinante neste cambio de cara, como viches tú un pouquiño o que foi o encontro e este aspecto que me parece bastante interesante de comentar. Sí, pois creo que a clave, creo que comentaba antes Carreiro, non? É que o equipo dá a sensación de que cree no que está facendo e que confía no que está facendo. E cando un equipo cree e confía no que lle di o adestrador, pois eso vese reflejado perfectamente no campo. O que comentabas antes de que, bueno, certos xogadores, ainda que non destacaran en demasía, pois non destacaron negativamente, digamos, e danche ese 6 que lle exiges o equipo. Pois eu creo que parte precisamente por eso, porque o equipo xoga como un bloque e unhos cubren as carencias de outros e ao revés.
non sei, eu vi un equipo que non levaba 10 xornadas, bueno, non sei exatamente o dato, pero aproximadamente 10 xornadas sin gañar, sin contar a última anterior. Sin contar a No, última victoria. vi un equipo confiado que foi ali sabendo e querendo facer o seu xogo, que o tiña claro e que se aproveitou do que comentaba antes Carlos dos pitidos, que a min chamou moito a atención mentre estaba vendo o partido, porque de repente escoitábanse silbidos en momentos, aparte un pouco extraños, ¿no? Incluso saques de porta, non sei, momentos moi raros que ao principio pensei que estaba pasando algo no campo que non se estaba vendo na retransmisión, pero cando eran continuados xa te dabas conta a sensación, ¿no? Que con que a Ponferradina non estuvera atacando, non tardaban moito en empezar a silbar. A min chamou a atención, eso xa pasou na visita anterior. Un ambiente, por decirlo de alguma maneira, moi tóxico, que decía Carlos, aos 15-20 minutos fallaban un paso, ibas un balón fora, silbando, digo, chamárame xa a atención daquela. O que dices, bueno, nesta retransmisión volvendo a escoitar, desto falar con un xogador de Clube Deportivo Arenteiro que acabou na Ponferradina, uns días antes de enfrontarnos no partido anterior, non foi neste. E dicía el que había un ambiente enrarecido e que, bueno, que a certa presión pues, desde a grada que non axudaba en según que momentos, que te sacaba do partido fácil e, bueno, para min debería ser algo a reflexionar por parte da afición local. Ou penso que lle beneficiaría máis remar en torno á equipa e non tirarse en contra dele. Non sei, a min non vexo lógico silbarlle ao equipo o cuarto de hora, pero bueno, a nós saíu nos ben, viñamos cos 3 puntos e cada un coa súa guerra, ao final cada can que, como se suele dicir, non? Non vou terminar. Non vas terminar. Non vou terminar, non. Carlos, Carlos, como viches ese tema ti que estiveches ali no campo e podelo manifestar mellor en primeira persoa? Sí, a exixencia é máxima, digamos, entendo, en Ponferrada. Sí. Non sei realmente que pasou este verao, se realmente se foron moitos xogadores, se quedaron moitos, houve obviamente un cambio de entrenador, non? Javi Rey marchou ou non renovou, realmente non sei como pasaron estas cousas. 5 xornadas sin gañar, despois do partido facendo pós ali no bar que mencionaba antes, ao lado do campo, pois falando con seareiros da Ponferradina, digamos, ca súa sección de animación do Fondo Norte, pois mostraban o seu descontento ca directiva, ca figura de Silvano, co presidente, non solo... Sí, non solo focalizado no ámbito deportivo, pero sino máis no ámbito institucional. Parece que hai moi mal ambiente na deportiva, comentábannos que non lles deixaron ou que está habendo problemas co material que lles deixen introducir no campo. Eu ano pasado non fun, o Toralín, pero hai 2 sí, aquel partido que fora comezos de ano, en xaneiro, que houbera un moi bo desplazamento desde aquí, que perdéramos un 2-1, se recordades, empezamos adiantando con un gol de Miku, e despois remontaron no último minuto. E se vos acordades do outro lado, no Fondo Norte, había moitas bandeiras, había moitos estandartes, era unha gran animación que se vía moito ambiente, moito movimento, e este ano estaba completamente vacía. Preguntamos e dixeron, non, realmente pois non nos deixan introducir os bombos, non nos deixan introducir as bandeiras, os estandartes, etcétera, etcétera. Entón, ten pinta que máis alá do deportivo, que obviamente non lles están salindo as cousas como quererían, 6 xornadas sin ganar para un equipo que, como dixen antes, o ano pasado estivo un gol de ascender, no institucional a situación é moi turbia tamén, e realmente xa queimaron a bala do cambio de adestrador, non? Porque comenzaron a temporada con, non recordo agora moi ben con quen, e agora están con Medi Nafti, e a situación non mellorou. Bueno, situación complicada, complicada para o Clube Deportivo Arenteiro, sendo un equipo construído para certificar a permanencia, imaginados para un equipo que ten unhas aspiracións máis altas. Así que, sí, xa desde o minuto 15, minuto 20, a bancada transmitiulle esa ansiedade aos xogadores que realmente se lle vían moi agarrotados e para min, pois, completamente dominados por Clube Deportivo Arenteiro, independientemente do que digan os xornalistas dali, que estuven lendo un par de crónicas e realmente desmerecían o partido dos verdes, e eu penso que nada máis lonxe da realidade. Penso que o Arenteiro apagou por completo o cuadro local. Sí, comentábamos... Perdón. Sí, eso iba a decir, Carreiro, ibas por bo camiño. Alguén aquí no chat, sí, que parece que nos regalaron a victoria, vamos. Sí, iba un pouco por esa... Pero
Pero Iba bueno, un en fin. pouco por esa liña, tanto os periodistas como a xente en Sí, Twitter. E bueno, comenta por aquí que che iba a decir tamén, Darío, que antes de ir ás notas comentases así algún mensaxiño que che parecera interesante, pero di por aquí que comentarista que decían en la COPE Ponferrada, la cronista Rebeca, que el Arenteiro le pareció bastante flojo. Non sei que opináis. Pois, evidentemente, creo que é a excusa barata, non? Para tapar as vergonzas. Máis que nada, comentando que eu penso que a Ponferradina do ano pasado a este cambiou bastante, creo que non fixo, vamos a ver como dicilo, incorporacións de moito peso, e sí que perdeu xogadores de sí que bastante peso, como o caso de Gerai, entre outros, e bueno, despois hai que contar que lle faltan xogadores como Borja Valle, o lateral esquerdo Andoni, Vicente Esquerdo, que creo que o que lle pasa esta Ponferradina, que lle falta moito medio do campo, e Esquerdo é esa peza que creo que encaixaría perfectamente. E bueno, pois eso un pouco o meu parecer en cuestión da Ponferradina. Non sei vos como vichen de si foi tanto de mérito da Ponferradina ou máis mérito do Arenteiro. para min foi mérito do Arenteiro. O Arenteiro saliu desde o primeiro momento a facer o seu partido, non saliu a titubear a ver a que facía a Ponferradina. Eu dixeno ao principio, a min este Arenteiro pareceme que ten as ideas claras, as cousas sairán, non sairán, uns días sorreranos a fortuna, outros días tocaranos levalas nas orellas, pero pareceme que empezamos a ter as ideas claras. É un equipo con ideas, é un equipo que fai cousas. A veces non gana o mellor, gana o que máis claro ten, o que máis empeño pon. Hai que querer. As ideas claras e esa pizca de fortuna que dicías ti antes e que Sí, dicía que é moi Jorge Cuesta na rolda de prensa tamén, que pois ese penalti que se vai fora, esos 3 minutos en 3 disparos en 15 minutos na segunda parte, esas xogadas da Ponferradina cara ao final do partido que se foron lambendo o pau. Todas esas xogadas, como dicía Cuesta, durante toda esta temporada, pois non caían do noso lado. O sábado caeron, pois, mira, aproveitámolo, levámonos os 3 puntos e o máis importante, máis alá diso, e aquí estou completamente de acordo contigo, é que a afición empeza, que primeiro os xogadores empezan a creer en si mesmos e empezan a creer nunha idea, e parece que realmente pois teñen ese, como se suele dicir, corazón de león, ese fogo dentro deles que poden utilizar para salir deste pozo de merda no que estábamos metidos, e a afición, polo menos os que fomos ali a Ponferrada, pois houve realmente esa, digamos, esa xuntanza, ese, digamos, todos a unha que eu facía moito tempo que non vía. Entón, pois, eso é o importante, ir todos en unísono e remar todos na mesma dirección. Eu, de feito, digamos, o nerviosismo que se pudo xerar aí nos minutos finais, case me provocaron máis os comentaristas da retransmisión, que teñan unhas ganas tremendas de que a Ponferradina remontase, que realmente é o propio partido. A mí non me estaba... Evidentemente, o empuxo que che mete a Ponferradina pois estar ganando na súa casa e vai te arrinconar. Pero tampouco me estaba dando a sensación de que generase tantas... A mí, sinceramente, é que claras, en todos os minutos que se xogou na segunda parte, que tuveron 3. Hai unha de Sergio Benito con un 3 de cabeza que se lle vai lambendo literalmente o poste, bueno, claro, que se entra eso a falta de 18 minutos, cuidado. No, bueno, claro, sí. Pero non era unha ocasión... Easy. A ver, claro, easy, exactamente. A min o medo no corpo metermo varias veces, No campo, cuidado, no campo, na bancada visitante vivir os momentos de tensión, porque creo que o dicía Carreiro antes, poste 0-3, quedas con menos, márcante un 3 pouco despois desa expulsión, e despois esa oportunidade, ese remate de cabeza, despois outro remate pouco despois, e despois ves o cuarto árbitro empezar a darlle o cartelón, pi, que está 5 minutos dando o cartelón, levantalo e ver 16. Aí tiñamos todos os testículos na garganta, obviamente. Xogamos casi 3 cuartos de hora con menos. Claro. Hostia, ao final... A mí o que me daba a sensación é que para que che remonte un 0-3, bueno, despois un 1-3 é que tiña que pasar algo máis, unha marcha máis, creo eu, non diría o mesmo se fóramos un 2, pero con un 3, non sei, estaba me dando a sensación que... Eu non estiña todas comigo,
Sí que estou de acordo, A sí que cara estou que se de che queda se che remonta un 0-3, A que cuidado. nos quedou fai 3 anos. sí que estou de acordo, decía o Cuesta en rolda de prensa pospartido, que a partir da entrada de Moya Ochoa como que o equipo volveu coller Moi ben. folgos, e sí Sí. que é certo que incluso Ochoa presionou un par de salidas, aguantou un par de balóns na banda, e eso ao final o equipo nota dalle confianza para seguir defendendo hasta o minuto 107, como foi o partido, repito, minuto 107. Entonces, quero decir, nin tanto nin tampouco, me refiero, que sí que é certo que eu vin ese remate de cabeza vino dentro e dixen, se nos meten o 2-3 estamos Sí. mortos literalmente. Pero bueno, gracias a Dios non pasou, e os últimos creo que 8, 9, 10 minutos foron bastante tranquilos por ese lado, pero que claro, é que volvo a repetir, estamos falando dun desconto dunha mitade dunha prórroga inteira, que é unha... Pero menos. eu creo que menos. esa, digamos, ese volcarse arriba durou menos tempo do que realmente daba a Sí. sensación. Sí, sí. Eso que me dá. Tamén che dou Creo a que razón. cando marcaron un 3 sí que houve aí uns minutos de moito arrinconamento, moita presión, pero que parece que pouco a pouco se iba diluindo, non? Según iban pasando os minutos sobre todo no desconto, parece que se iba desinflando Sí, ese eso estou de acordo. entusiasmo. Oye, xa para rematar isto, como vistes, Sí. que creo que é moi importante falar disto, a pesar da vitoria, porque ahora, claro, visto o resultado a posteriori, pois non lle das tanta importancia, a actuación arbitral, non sei como vistes vos, o criterio das tarxetas, Moi casero. bueno, o gol, o casi non gol do Arenteiro, parece que me estaba parecendo un escándalo. Criminal. O tiro arbitral parece que ainda está na guardería futbolística. Hasta non sei, comentaba o Gonco polo grupo, hasta non sei se hasta que punto foi legal o que pasou aí co gol do Arenteiro, o que fixo o Arenteiro. Foi legal de todo. Me refiro, eu non sabía que podías pedir unha revisión dunha revisión. Vamos a ver, isto é protocolo, isto non é unha revisión. revisión. Claro, isto non é unha revisión, é dicir, tú por protocolo o cuarto árbitro mira a pantalla. Entonces mira a pantalla e pode ver ou non ver ou deixar de ver. Que pasa? Que nese momento o partido está parado mentre está revisando, non hai revisión algunha. E se hai algo que detecte o cuarto árbitro que está mal, como tiña que haber detectado, ou polo menos decir, hostia, isto non estou seguro de que sexa fora de xogo. O que ten que facer é avisar o árbitro para que o veña a ver. Entonces, como o cuarto árbitro dalle o ok, porque se vos fixades hai un momento que el vai levantar a mão e vai xa pitar o fora de xogo. Ou non sei, incluso se o chega a pitar. Entonces, sí, pitou fora de xogo e levantou a mão. Nese momento, cando Cuesta ve que non lle van dar o gol, pois intelixentemente mostra a tarxeta, porque tú podes, evidentemente, pedir a revisión directa do árbitro, porque aí xa estás pedindo a revisión co teu cartón e que vai ao árbitro. En este caso, aí foi o árbitro en primeira persoa, o que non fixo el Linier, tuvo que facelo Cuesta, e o resultado, pois aí dito, pero que me pareceu unha cousa criminal. É dicir, evidentemente, non nos vamos lembrar moito desto, porque gañamos o partido, pero me parece para que ese cuarto colexiado vaya pa nevera directamente, evidentemente. É que, de feito, o árbitro canto tardou en revisar a xogada, en 2 20 tomas. segundos. 20 segundos. É que se ve na toma, e que hai unha toma onde paran, que se ve perfectamente que o defensa está, non sei, home, non quero dicir un metro, pero habilitou por moito. É que se ve perfectamente, non? Claro, non é a típica xogada que se decide por unha mão ou por medio brazo, joder. Para mí é claro, vamos. Desde a televisión viuse claro. Imagino que o árbitro que lle enseñarían a mesma toma ou similar a que vimos nós na retransmisión. Pero non daba moito lugar a dúbida. E despois xa fora desa xogada, a mí estaba me desesperando o criterio que as tarjetas. Fañe na primeira parte a Eliseo unha entrada que non lle destrozan o tobillo de milagro, que roza o cartón vermello e que non lle sacou nin amarilla. E despois na segunda parte sacou amarillas para o Arenteiro. E mesmo a de Alfa, a segunda amarilla, é moi... Sí que é certo que Alfa é o seu maior debe, creo que mide moi mal as xogadas. Mide moi mal, tanto no penalti, despois da segunda amarilla. Xa acordeime dese outro día, dese primeiro partido ali en Guecho, que tamén fixe un par delas desta que mide mal. Sí, direi en Barrena. Exactamente. Pero creo que non, o sea, hasta juraría que nin o toca. É que se ve moi claro digamos, a reacción do non me acordo que xogador era da Ponferradina, que dá unha voltereta no aire. A ver, se che tocan un pouco no pé, dar unha voltereta no aire, pois fixo moito, non? Para que lle sacaran esa
segunda amarilla. Aparte de que Alfa non podes entrar así tendo unha amarilla, creo que cando che piden unha revisión, porque o árbitro foi a revisala, non é? No momento podes picar, pero non sei. Eu creo que foi moi rigurosa. O sea, se pos o listón aí, tiña que haber sacado unhas cuantas máis. Lamentable. Pero por dous lados, que é o que falamos, que ao final foron sempre na contra do mesmo equipo. Bueno, pois creo que queda bastante ben analizado o partido e imos xa cas notas para darlle isto brío, non, Darío? Peña, pois vamos alá, vamos entonces con esas notas da Ponferradina 1, Arenteiro 3. Pois vamos entonces cas notas. Quen quere empezar? Bueno, máis que quen quere, quen debe. Quen lle toca? Creo que empeza Carlos, que este é un programa riguroso onde temos escaleta. Riguroso directo. É lo que pensades. Riguroso directo. Tocoume a min. Retírate. Tocoume a min empezar con Alvin Navajas. Exactamente. Pois nada. Nota e Sí. explicación, Carlos. 8,5, notable alto para Alvin Navajas. Ben, lle podo dar un sobresaliente tamén, un 9, non creo que cambie moito no gran curso das cousas. Fin de semana feliz, na casa dos Abajas, Alvin outra titularidade, e o seu irmão xemelgo, xogador do Huesca, pois tamén sumou o triunfo contra o Cultural, o viernes por noite, sí. Rodrigo Abajas. Dianteiro, penso que xogou 5 minutiños no Reino de León, ganou o Huesca. Por que traigo isto a colación? Porque Nol marcou un pepinazo da Virgen. Que non o vira, que o vexa. E sempre está ben recordar os ex-arenteiristas, os que deixaron bo recordo, así que alegrámonos por Enol, pero bueno, no tocante a Alvin, pois terceiro partido nesta temporada seguido, terceira titularidade, pois puñéndolle as cousas difícil a Diego, obviamente, pois todo apunta que vai seguir sendo o dono da portería, non só a sensación durante o partido, moi solvente por arriba, a pesar non é un portero moi alto, pero transmite bastante seguridade. A min transmite máis que Diego, por exemplo, por arriba, refírome, non ten o xogo dos pés de Diego, pero é distinto. Pois ten moi bons reflejos tamén. O penalti acertao, non só tirándose hacia ese lado, pero tamén o que dixen antes, a versión psicolóxica, así que moi ben Alvin, e verémolo de titular este domingo, se todo vai ben esta semana. Un par de paradas de mérito, Sí, unha cousa por apuntar ao tema de Alvin, non sei se estás de acordo comigo ou non sei se o vine eu diferente. Hai unha xogada na que o Arenteiro quere iniciar salindo, triangulando, non? Co balón, e chega o balón a Alvin, intenta un pase polo medio, non sei a quen era, se a Bastida, e falla ese pase, case provoca a perla e despois acaba esa xogada en nada, en saque de porta, e creo que nese momento como resetea, o propio Alvin toma a decisión de salir en longo, non? De decir, non, mira, vamos salir en longo porque non se nos diu ben a salida coordinada, non? Non sei se te deixes conta do detalle ou se o biches como a min. Pode ser, a min o poso que me deixou Alvin, así digamos, o único erro ou a única acción que lle vexo mellorable é un remate, penso que é de cabeza, Cholo, no segundo pau. Sí, que non atalla de primeiras, que deixa o balón morto, pero despois cos seus reflejos é moi rápido e tírase moi pronto, é capaz de chegar ao balón. Penso que ese balón era atallable, ou polo menos tiña esa sensación en directo, pero esa acción non a recordo. A min en directo tuve exactamente a mesma sensación, dixen, pero vendo a repetición xa era complicada parala, xa era complicada. Sí, porque é moi a bocajarro. Sí, era moi a bocajarro. Pode ser, xa sabedes que a sensación que che deixa o directo despois as repeticións cambia por... Hai xogadas nas que cambia, sí. Vale, seguimos. Alfa, Carreiro. quen lle toca? Carreiro, Alfa. Puxen un 2, é que xogamos con 10 desde o inicio. Puxe xeneroso. Bueno, en fin, por estar no campo, por ocupar, estar non estivo, pero ocupou un posto. Sin máis, non hai moito que comentar, ao final o que viu o partido xa sabe o que... Do que se fala. Do que se fala, sí. Vale, continuamos. Vamos con Luca Lor, que... Vale, que lle tiña posto... Bueno, que hoxe iba a estar aquí Gonzalo connosco, pero bueno, por X historias non puido estar, temas circunstancias. Xogaba o Depor, No, o Depor non xoga. Xogou onte, creo que palmou.
Igual está vendo a repetición, por eso non está. Hostia. Lucalor, que lle puxo Darío o Lucalor o bo de Gonco? Pois puxolle boa nota, puxolle un 7 ao bo de Lucalor. Para min, outro día máis na oficina de Lucalor. Pedazo central, macho. Efectivamente. Non me gusta o que di a prensa de Cartagena, acerca do tema Lucalor. Non me gusta. No, a mí parece nin a prensa de Cartagena, nin o que ven do entorno de Cartagena. Non é o momento hora de sacalo, pero para min hai 2 xogadores, polo menos 2, que eu conto que non van a estar na segunda volta, non sei. Que creo que se despiden Vamos o domingo, non? Sí. Vamos ter que facer barricada na salida da autovía. Igual sí, Como a Bucaneros. Tremendo. Bueno, pois nada, seguimos. Seguimos co seguinte, o grandísimo Eliseu. Eu doulle un pedazo de 8 a Eliseo, outra vez outro partidazo do central andaluz, pareceume, non sei, isto creo que é unha cousa digna de estudio, de ver como ese xogador estaba en pretemporada, de como iniciou a tempada e do nivel que está a mostrar a día de hoxe. Evidentemente o cambio físico é notable, pero a xerarquía e o pé que ten o xogador, a verdade que me está deixando tolo. Así que, para mí, outro 8 é espectacular. A min alguén me comentou ao inicio do curso, nunha conversación de bar, o típico conversación de bar que falamos, que era un tío que viña moi pasado de peso, e chamoume moito a atención porque, a ver, é unha categoría xa profesional, non estamos falando dunha categoría amateur na que sales a pasar o rato. E chamárame moita atención porque non hai tanto transcurso de tempo entre que finaliza un curso e empeza o seguinte, non? E chamoume moita atención o pasado de peso que chegou a fora de forma que viña. Dixo, pois este tío é que non nos recuperamos pero na puta vida. Vai ser Luis Fernández diste ano. Era a miña idea. Esa persona díxome, non, pois sei que é habitual que empezas pretemporadas pasadas, pero tipo, no momento que se poña en forma, vai ser titular indiscutible. Pois, ao final... Dito é feito. Hai que dar razón para 100%. Viñamos avisados en Twitter, dicían que 2 ou 3 meses desde Mérida eran os informes para recuperar a forma. Outro dos aciertos de Cuesta, que antes dixen Alvin na porta, Adilson de media punta, realmente Eliseo ven por necesidade, porque agora que tamén está tocado, ven porque recuperou a forma. Eliseo con no eixe da zaga é outra dos cambios que hai que asociarlle a Jorge Cuesta. Gorka está tocado, pero Gorka saliu en moitas fotos, saliu retratado en moitas fotos. Eso que iba a comentar eu. Para min, hoxe non senta a Eliseo. No. Creo que aí o punto é para Cuesta, porque as últimas xornadas de Gorka non eran nada boas, e Jesús Arribas non se atreveu a poñer a Eliseo. A min, polo que me contan, o tema de Cuesta... A min, polo que me contan, o tema de Cuesta tamén ven un pouco implícito por esa salida de balón que ten Eliseu, e a partir de aí, pois, é un central que lleve máis condicións para o que el quere, evidentemente. Porque Cuesta chegou aquí cunha declaración de intencións. Tiene un momento que sentas ao capitán, das a entender que non che vai temblar a má a hora de tomar unha decisión. Está claro que Cuesta non se casa con ninguén. No, para que é o entrenador que necesitamos, é o entrenador que necesita calquera equipo. Non che pode temblar a má a hora de tomar unha decisión. Ao final non podes tomar as decisións en base ao que opinen certa xente ou o que che dicten, non. Ao final tú tens que vir cas túas ideas e morrer cas túas ideas, non con ideas impostas. E pareceme que Cuesta nese aspecto un tío valiente, vamos. E o equipo, pois, de momento parece que funciona, que a cousa que siga. A mellor dar sorte a Cuesta que vai ser a nosa, non se pode pedir outra cousa. Así é. Seguimos con Diego Moreno. Non sei a quen lle toca o lateral esquerdo. A ti? Diego Moreno, exactamente, si toca a min. Pois... No, a Eliseo dille un 8, que te vexo aí co 7, non, un 8. Eliseo foi un 8. No, é que aí... Quedou de Lucalor, de antes. No, quedou do 7 que lle vou poñer o Diego Moreno. Vou facer o cambio que fixo antes de tempo. Pois nada, Diego Moreno un 7, que, como dixo antes moi ben Carlos, que era xusto que iba a comentar, que o Arenteiro está sumando moito caudal ofensivo por esa banda, e as subidas de Diego Moreno son en parte a razón desto, non?
puxo moi o Borcento na primeira parte. Estáme gustando Diego Moreno, creo que está suplindo moi ben esa baixa de Yacer, e que así sea. É que chega moi ben a fonda e pon moi os valores. Non é... Ten recorrido, pero ao final tamén hai que poñela no sitio, non é solo chegar ao... Exactamente. Seguimos Brais Val, Carlos. Por Brais Val voulle dar ou dinlle un 7, porque si ben é certo que realmente o partido de Bastida eclipsa o de Brais Val, polo menos este fin de semana, pois sí que é certo que o xogador galego pois non se lle pode achacar ningunha acción na que digas, pois podría haber feito isto de outra forma, ou pois realmente estaba ou fixo un mal partido. Non, Brais Val estuvo moi correcto, non teño ningunha acción en mente na que diga, joder, que ben o fixo aquí, ou realmente que diferencial nos deu nese aspecto, pero sí que penso que foi o sustento que necesitaba o equipo, e que penso que foi unha das digamos, desas pezas que realmente empuxaron o equipo desde un punto de vista máis coral. Así que un notable para Brais Val, que realmente pois viña de xogar moi pouco en campañas pasadas, e este ano primeiro con Arribas e agora con Cuesta. Non sabemos se pola lesión de Aguza ou realmente porque estás sendo mellor nos adestramentos, pois está contando está xogando prácticamente todos os minutos. Sí, veremos cando volva Aguza, a ver por quen se decide Jorge. Vale, seguimos con Bastida, creo que toca ahora, non? Sí, toca o señor Carreiro, non? Tiña un 8, pero voulle poñer un 9, se non che dá moito traballo cambiala. É que ten que, ao final, é que bordou no co gol. Non pode quedar solo no notable. Pero que non se acomode, que se cadra para a semana leva... Aquí tampouco non nos casamos con ninguén, Pero poñeme un 9 que o merece esta semana. Pois só por comentar o tema de Bastida, dixémolo moitas veces, eu personalmente o dixen que necesitaba un pasiño máis deste rapaz, de ser máis incisivo, de ser máis perpendicular, non? De buscar máis balóns, non, superando líneas. Outro día fixo nese balón, por eso comentaba tamén na primeira parte, e creo que levou moi ben o peso do partido. Creo que o escándalo de kilómetros que fixo foi preto de 14 kilómetros, unha auténtica burrada para un partido de fútbol. Evidentemente non foi un partido de fútbol, foi un partido de 110 minutos de fútbol, eso tamén conta. E a verdade que, bueno, despois xa co tema do gol, nada máis que decir, eu quedeime, pero de pedra, é dicir, un gol, pero non sei como vivichen de salir no fondo, Carlos, pero esa sensación tuvo que ser moi placentera. Pois víase xa cando Bastida iba cara ao balón, que viña de segunda liña, porque viña un xogador que estaban fora de xogo, Bastida viña desde atrás, viuse no campo perfectamente que estaba habilitado para eso, e cando aproxima o balón, a forma na que cambiou o paso, digamos, a carreira para chegar ao balón, que o balón iba perdendo velocidade, feito cando Bastida impacta o balón está quieto. No campo estaba ao lado dun amigo e dixenlle, vai entrar tamén. Quedamos, foi así como que os dous vimos que iba a entrar, e realmente coloulla de forma excelsa, e foi un auténtico golazo do Chiclanero. Unha pregunta para os tres. Foivos un pouco de vu desa noite en Alcira? Polo gol de Mella, dis? Un pouco de vu. Non é exactamente igual, non exactamente igual, pero un golazo, toque de exterior, por enriba do porteiro, un pouco de vu, non? Iba con máis intención que o de Mella, creo. Sí, claro. Iba con máis... Mella atopouse co gol, foi un señor golazo, pero atopouse co gol. Non sei, son goles distintos. Isto foi máis... Un saludo dende aquí a noso amigo Mella, non? Si, home, desde logo que si, unha cousa non quita a outra, deunos moi por momentos, pero bueno. Isto levaba un pouco máis de intención, creo eu. Un día invitamos a Mella que nos conte se a quería poñer ali. Un día chamarémolo. Hostia, que a min o que me pareceu complicadísimo é digamos, a forma de rematar, non? Aí quizáis o máis normal sería que intentase picar con ese toque así por debaixo do balón, pero, hostia, ese golpeo de exterior desde que está casi fora da área. No, está fora. Está fora, incluso. Está fora da área. O porteiro tampouco daba... O porteiro tampouco daba a sensación de estar excesivamente adiantado, como que para que fora tan... Estaba adiantado, pero tampouco era unha... O sea, teñas que fazer unha parabola perfecta para que
para que entrase, non sei, a mí parece un golazo. Un golazo... É que o porteiro ano pasado saliu despiñeiro sendo internacional, un dos mellores porteiros da categoría. Non lle meteu eso a un porteiro de terceira regional. Eso que este ano está cuestionado, pero bueno. Porque dixeron que desde o golpe en Esfiñedo que non foi o mesmo. O porrazo aquel, que nese partido no que dice... Fora en Esfiñedo no que xogou co gorro de natación. Aquí parou imparable. É verdad que despois de poñer o gorro, madre mía. Despois de poñer o gorro... Gorro cósmico. Sí, pero non debeu quedar ben. A min tamén me pasa que de algún golpe non quedei moi alá. Tú non serías solo por un solo. É por reiteración. Seguimos, Darío, veña, que nos despistamos. Vamos alá, entonces, con Adilson. Adilson que lle toca? Claro, tocaba ya Gonco. Gonco doulle un 7. O tan criticado xogador Adilson. Para mí igual un pouco excesivo, pero bueno, creo que un pouco o caso de o que nombrábamos antes, tema Cuellar, non? Ou incluso Brais Valde, que tampouco te das moi de conta. Sí que é certo que hai un par de accións donde gaña os balóns estas segundas xogadas que lle gusta moito a él, un par de accións bastante boas, pero non desentonou. Non sei se pa tanto, pero bueno. Sí, a mí o 7 parece excesivo tamén. Penso que en Tenerife ata que lle deu a gasolina, que non foi pa moito, bastante millor, en Talavera ou contra Talavera a semana pasada tamén millor. Nesta serie de 3 partidos, digamos, do resurximento do Clube Deportivo Orenteiro, penso que foi o máis gris de Adilson. Estou de acordo. Vamos seguimos. Con noso amigo Cuellar, Jaume toca a min, doulle un 5,5, doulle porque creo que noutro contexto, noutro resultado, calqueiro outro partido sería un suspenso, pero creo que aportou cousas como a presión, non? En certos momentos cando a pediu o equipo, salir a moitas veces, pedir o balón, encarar, aínda que non intentou, pero non lle saliu, bueno, ese traballo innegable, bueno, non foi o seu mellor día, pero o que decíamos antes, nun día malo de Cuellar, pois non desentonas. Perfecto, pois vou eu entonces con David Ferreiro, se non me equivoco. Pois tampouco me deu a sensación de, non sei, non foi dos que máis destacou, iba a dar un 6,5, non sei a vos como Ferreiro. Vale. Por que de quen pensabas que estaba falando? No, é que se me foi o lanzo entonces, non sabía de quen estabas falando. 6,5, sí que creo que desde o cambio de todo o equipo, ca chegada de Cuesta, vemos un Ferreiro moito máis, non sei como chamalo, non sei dicir animado, pero sí que é certo que antes estaba xa como nun punto de que estaba en bucle, braceaba moitas veces, sí que coa cabeza baixa, sí que agora xa o ves moito máis animado, recibindo, buscando... Bueno, o Ferreiro que conocemos de toda a vida, non? Caendo a unha banda, caendo a outra, baixando a recibir, é que evidentemente é o motor deste equipo. Estou de acordo neso que comentas do tema de estar desquiciado, de estar a gritos, sí que me parecía. Vamos, entonces... Sí. Un inciso, fago rapidamente para ler aí algún comentario. Di por aquí Óscar, posicionalmente por arriba, Eliseo parece moito máis completo que Gorka. Pois estou de acordo, a verdade. Pregunta tamén Óscar, queremos saber que lle pasa a Nacho Ramón, pois que está lesionado, son as noticias que temos, non sei se vostedes algunha distinta. E a Romera? Sí que no equipo, Romera. Sí, Romera foi convocado outro día, pero non xogou. E despois di por aquí que el comentarista, la campaña anti-Adilson se ve venir de lejos. Bueno, non creo que haxa ninguna campaña aquí. Aquí non nos casamos con ninguén, verdad, Carlos? No, eu aparte voume anotar o tanto de forma un pouco oportunista aquí, porque xa puxen polo famoso grupo de WhatsApp que as únicas dúas persoas que lle ven algo a Adilson, primeiro foi Jorge Cuesta, que me deu a oportunidade a mí para verlle cousas tamén, porque se Jorge Cuesta non lle chega a puñero non lle soubese visto. Como hai 2 anos abanderei a causa de Manolo Romai, o ano pasado abanderei a causa de Pascu, este ano abandero a causa de Adilson Miguel Fernández Safrai.
Por certo, Pascu Salvador, outro día do Racing de Ferrol. Correctamente, efectivamente. Vale, pois nada, aí quedaron. Seguimos coas notas. Se non me equivoco, vamos con Mingo. Que lle toca Pois Mingo, a min, Carlos. Mingo 9,5. Non lle dou 10 porque non marcou un hat-trick. Eso é un pouco a cousa, non? A parte da olfato goleador, da facilidade coa que está vendo portería este ano, pois os intangibles, non? Porque hai moitos momentos da temporada naquel, incluso neste partido, naquel, obviamente, a primeira liña de presión está un pouco illado, é realmente capaz de sacar petróleo de moitas xogadas nas que realmente solo ve el, solo ten esa, digamos, ambición, esa forza interna para ir. O sábado, aparte de eso, desa garra, dese que recorda un pouco iba a dicir un nome, pero as comparacións están mal. E aparte sei que non. Sí, aparte sei que hai xente aí que non lle gusta a quen lle denigran. Tamén hai que dicir que Mingo está aplastando as cifras goleadoras de Escobar no seu momento, polo menos no que vai de temporada. 12 goles de Clube Deportivo Orenteiro, 8 de Vítor Mingo, doblete esta semana, pois eso, non leva un 10 porque non marcou un hat-trick e non puido levar o balón para casa, pero sin duda o mellor xogador do Orenteiro o sábado é esta temporada. Ok, pois pasamos co seguinte. Dani González Carreiro. Sen comentarios. Non lle puxo nada, porque se non me recordo, xa entrou despois da expulsión de Alfa, inmediatamente despois, non? Era un momento que o partido estaba tolo e hai poucas conclusións podes sacar. Que non cheguen a portería e se chegan que fagan o menor daño posible, non sei. É que a partir do minuto 77 o partido foi unha tolemia, non cóstame puntuar a ninguén que entrara despois da expulsión. Entraron a facer o que podían. O mellor de Dani González o sábado foi cando Germán Romo lle deu o móvil ao término do partido no campo e no vídeo de 3 segundos que subiron a Twitter soltou "vamos hostia", prácticamente o único destacable de Dani González. Sí, é que pouco, xa digo, pouco se pode, non sei, eu xa digo, a partir do minuto 77 é que me costa puntuar a calquera que entrara no campo porque entraron a dar o que tiñan e a tratar de minimizar daños. Sí, incluso casi vos iba a propoñer os 3 que quedan, digamos, a nota entendo que será a mesma. Non sei se algún de vos... Eu, para min, sí, vamos. Que Yacer, Molla e Martín Ochoa. Para min tiña Molla e para min é un SC. No, destacar Ochoa que o dixo Milito antes e tamén o dixo Cuesta na rolda de prensa que sí que nos deu tranquilidade porque sí que foi capaz de ir hacia adiante, de saber guardar o balón pegado á liña da cal, de o mítico fútbol de verdade, non? De ir para o córner, meter o corpo, tratar de perder tempo, sí que se meteu na cabeza aos defensas da Ponferradina e sí que penso que o seu cambio nos aportou tranquilidade. Sí que tivo unha con Germán. Con Germán, sí que lle aguantou ali na banda e perdemos algo de tempo, sí, recordo, sí. Sí, que é o que tens que buscar nese momento do partido, contexto, e sí que fixo ben, sí. Vale, pois imos con Jorge Cuesta logo. Non me escoitas siquera, Carreiro. Vale. Pois, bueno, seguide que vou salir e volvo a entrar porque senón estou un pouco... Sale e volve a entrar o Milito. Estou reproducindo para que o Carreiro saiba. Vale, pois nada, temos aí a non sei se me ten bloqueado. Vamos entonces que podamos ir entonces ca nota do adestrador Jorge Cuesta. Podemos, non sei quen quer empezar. Eu voulle dar un 7. Voulle dar un 7. Un 7. É que estivemos 12 xornadas sin adestrador. A pouco que faga mellora o que había, non está mellorando, non sería xusto dicir o contrario. Para min o equipo pegou un cambio grande, os xogadores son os mesmos e a situación era complicada, é que Jorge cando se sentou na banqueta tiña unha papeleta difícil, e ten unha papeleta difícil, non nos vamos a enganar. A situación é complicada, e queda moito que remar, De momento levamos 2 partidos ganados, veñen ben dadas, pero non quita que o Osasuna
nos dé un baño de realidade o domingo. Non nos podemos asentar nin acomodar, vamos, hai que seguir tratando de sumar os 45 puntos canto antes, mellor. É un notable alto para a Cuesta, un 8, porque penso que se ven brotes verdes, e se se ven brotes verdes é en certo modo gracias a il. O primeiro partido contra o Puente obviamente sufrimos moito con 3 ou 4 sesións de adestramento, despois Tenerife, penso que xa foi directamente, Talavera, agora isto, pois estás vendo cousas diferentes, como di Carreiro, falta moito por construir e por faer, e por, bueno, pois por como planteou o partido, por sumar de 3 no Toralín e por como toreou as preguntas un pouco raras na rolda de prensa acerca da Ponferreira no Arenteiro, pois un 8 para a Cuesta. Realmente o nivel de xornalismo como tal, pois, deixa bastante que desexar nesta categoría. Non sei se vistes a rolda de prensa, Cuesta tuvo que declinar amablemente un par de preguntas porque eran realmente irrisorias. Como es que fai o Milito cando vai a roldas de prensa? Estás agardando que non estou, perro. No, ahora xa te vexo. Pero... Xa me ves. Bueno, pois el vin triunfante. Terás tú que dicir das miñas preguntas, Cago en diola. Valle masaje. Estou de acordo con Carlos, que a verdade que escoitei, ese é o que sempre está ali, non sei de que, realmente non sei de que cadena é, pero sí que é certo que incluso teño visto, pois, vin tamén a rolda de prensa previa do seu adestador, de Nafti, e a pós-partido, bueno, a línea é a mesma, que seguiron un pouco con Cuesta. Pero bueno. Que por lo menos ningún se levantou e deu unha patada á silla. Exactamente, como pasou en Coruxo. Bueno, non sei en que estabades, supoño que puntuando a Cuesta, non? Moito ánimo a José Coruxo desde aquí. José Coruxo. Non sei que estabades co tema Cuesta, non? Puntuando... Sí, notas. Xa distes... Un 7 Carreiro, un 8 eu. Sí, eu iba pola línea de Carlos tamén, iba lle dar un 8, creo que está facendo moitísimos méritos e moitísimas cousas ben. O cambio de equipo é clarísimo, o cambio de actitude, de mentalidade e de xogo, evidentemente, e pola valentía que ten por lo que dixemos antes, sentar a Diego, o capitán do equipo que leva sendo titular, non sei, 5 anos, pois non é fácil e hai que ter moi claras as túas ideas para facer eso. Así que notable 8 e a ver se con Osasuna enganchamos a terceira vitoria consecutiva que sí que vamos, que nos sube o barco, pero de primeira. No, eu estou montado en riba da popa, xa cho digo así. Non hai caso. No, eu non me baixei tampouco. Nada, eu dou a miña nota. Eu daríalle un sobresalente se chega, ademais, estar fiando fino de haber quitado a Alfa e non haber quedado con 10, que estou seguro que Cuesta, cando chegou a súa casa e deulle voltas ao partido, pensou, da bofe que sí. Entonces, bueno, doulle un 8,5, non lle dou o sobresaliente por ese tema, nada máis. Sí, pois, espera que cho pincho. Vamos a ver, aquí tes 8,5 milito. Vale, perfecto. Pois nada máis, non sei se queredes usar algún comodín, vichendes algunha nota que non vos cadrou moito, ou a da Dilson, quizás, pero bueno, tampouco lle baixaría moito, un 6 podría estar. Sí. Vale. Sí, pero estou de bueno, acordo. A ver, hai xogadores con non desentonen pa mal. Pois Eu ao mellor tamén ao Ferreiro notable tamén lle chegaría, porque sí que é certo que na primeira parte non estuvo tan aparecido, pero na segunda me parece que di un clinic, o tempo que o Arenteiro estuvo con 10, pero bueno, sí que é certo que tampouco moitísimo máis. Pero bueno, por apuntillar. Decía un paisano... Ou mellor os colores de Ferreiro a min pódenme. Decía un paisano en Twitter, el 7 con 99 años corre máis que toda la deportiva junta. De feito, preguntaronlle por Ferreiro tamén en rolda de prensa, non, Carlos? Eso queren fichar en diciembre. Sí, preguntaronlle realmente que pensaba de Ferreiro, de que fixera estar con 37 anos. Un xogador podemos invitar a Ferreiro un día, preguntarlle que almorza.
que estuvo en primeira división e que calidade lle sobra, que si está motivado, e parece que está motivado, pois a pesar de xogar pois por banda, non? Últimamente pois tamén aporta cousas e pois non sei, parece unha pregunta bastante estúpida, a verdad, pero en general Sí. non foi a mellor rolda de prensa por parte dos compañeiros bercianos. Vale, e nada, antes de acabar xa o que este bloque, podemos comentar isto que nos di Juan Marquina, sobre todo para o que ven. Sí, estaba dentro agora tamén. Jordan está para o domingo. No, como di? Se pregunta se Jordan está para o domingo ou por quen, no caso contrario, por quen apostades nese lateral dereito. Eu, bueno, nada, digo, a primeira pregunta digo que non o sei, penso que non. Eu creo que Jordan hasta despois do parón non volve, pero non temos novas actualizacións. Sí, dalle, Carlos. No, penso que vai facer o que fixo ao final do partido. Diego Moreno por banda dereita, a pé cambiado, e de lateral diestro e Jácer de lateral zurdo. Ou senón Cuellar de lateral, con máis recorrido, non sei, pode, hai varias opcións. Estábamos falando tamén na grada Félix Jiménez, non sei se pode xogar de lateral dereito, o xogador do Promesas, non sei, non creo que aposte por ela, pero era unha das opcións que se falaban na grada. Pode ser. Vale, pois nada, con isto, Darío, pechamos, xa damos a clasificación en novas, así alixeiramos, e despedimos a Carreiro, que ten que facer as súas cousas parentais, pois entonces non vamos reter aquí moito máis, e darlle as gracias por estar, por aparecer neste programa 100, e un máis da familia cantineira, Carreiro. Teño que coller un avión a Xapón. Esa despedida do noso Carreiro. Que grande. Bueno, pues nada, señor. Vémonos ahora entonces. Exactamente, verémonos o domingo, Carreiro. Vémonos no fondo de Espiñedo. Veña, falamos entonces Cuídense, ahora un poquinho desas novas. Chao, chao, chao. Pois aquí estamos de novo falando desas novas do Club Deportivo Arenteiro. Antes de nada, clasificación, parece que imos remando un pouco máis, subimos de posto, pois sí. Aí estamos, no 18º posto. Oitavo. Sí, 18º posto, 16 puntos, a solamente 2 puntiños da salvación, e esa salvación que a marca o noso próximo rival, os Osasuna Promesas. E bueno, aí están un pouco os agardados, non? Por todos, os Cacereño, o Talavera, que ven de gañar na casa por 2-1, remontando o partido, facendo moi bo partido, que a verdade me quedei sorprendido despois do que vin o outro día en Espiñedo. Vanlle gañar o equipo en que mellor xeira estaba de toda España, o Mérida, que levaba 8 partidos sen perder. Pois partidazo que fan, gañan 2-1, e bueno, outro que se queda agarrar a salvación. E aí os están todos, Cacereño, Talavera, Arenteiro, Guadalajara, Ponferradina, evidentemente, tras a perda, Osasuna B, Ourense, por aí tamén anda, que perdeu 2 puntos nese último minuto en fronte do Baracaldo, Unionistas, que perde tamén en última instancia onte na Maleta, por 2-1, e, bueno, Club Deportivo Lugo, que tamén anda por aí rondando, Baracaldo, bueno, todo nun paño. E por a parte alta podemos destacar que tanto Racing de Ferrol como Celta Fortuna como Pontevedra son equipos de playoff. Tres galegos dos 4, líder seguinte a tabla o Tenerife, despois dunha victoria difícil, pero moi sacrificada no campo de Avilés, un dos campos máis complexos da categoría, por 0-1. E así está clasificado.
Está mal que o diga, pero alegreme cando vin da vitoria do Talavera, porque o que máis me hinchou as pelotas despois da vitoria contra o Talavera do Arenteiro foi ler comentarios en Twitter e escoitar a xente dicir no, é que se non se lle gana ao penúltimo, apaga e vámonos, joder, macho. Se vamos con esta mentalidade, pois xa non xogamos os partidos. Claro. O fútbol se é interesante, nos gusta, nos engancha, é porque é impredicible, porque cada xornada pois tes a oportunidade de ganar 3 puntos, ben sexa contra o primeiro, como cando fomos en Tenerife, ou ben sexa contra o penúltimo. Pois, non dá igual, refírome. Non, penso que é unha actitude bastante tóxica esa de pensar, no, é que si, claro, contar ca vitoria de antes. Sí, por descontado. Por descontado, non, Se o non fútbol é así. fose así de fácil. E obviamente isto é unha cara da moneda. Outra é non podemos ir a Tenerife ca mentalidade ou a Valdebebas cando veamos o primeiro fin de semana de xaneiro coa mentalidade de non, imos perder porque o Castilla está en playoff. Tampouco é así a cousa, hai que ir ca mentalidade de gañar. Pois estou de acordo. Exactamente. Pois nada, vale. Lembrar que o domingo temos oportunidade de sairnos dese playoff, dese descenso, non? Oxe, partido contra xusto o equipo que marca o límite, o Osasuna con 18 puntos, e que se somos quen de gañar, canto menos superaremos o Osasuna, despois haberá que esperar, non, o resto dos resultados. Sí, a Ponferradina visita o Heredero Rodríguez López, así que partido complicado para o cuadro berciano, e despois Guadalajara xoga na casa contra o Zamora, que tamén está facendo unha boa tempada. Así que realmente eu penso que se nós facemos os deberes e lle ganamos a Osasuna, pois hai bastantes probabilidades de pechar o 2025 fora do descenso, que sería unha magnífica nova. E se non, pois polo menos sumar os 3 puntos e seguir con esta liña ascendente. Exactamente. Pois sí. Bueno, vale, pois nada, sí, vou comentar o resultado, iba a decir os resultados, non, o resultado, porque este fin de semana, bueno, sempre damos agora ao final os resultados dos outros equipos seniors do clube, e as rapazas, pois non sei o motivo porque non xogaron, a verdade. Se alguén o sabe polo chat, que non lo poña, pero bueno, estuve buscando antes e non topei nada. Entendo que non houve liga este fin de semana. Se non é así, que mo digades, como mellor estou eu mal informado. E despois, no tocante ao Arenteiro B, o Promesas, pois, bueno, falando un pouco do que estaba falando antes Carlos, non? De que se non lle gañas a este, se non lle gañas ao outro, pois o Arenteiro B, precisamente, vai esta semana ao campo do colista, do Cortegada, e perde por 2-0. E isto fai que o Cortegada sale dos postos de descenso, que o Arenteiro B, pois, semana tras semana, vai colleitando resultados negativos, e a dinámica non está sendo moi boa, pero bueno, animamos dende aquí os rapaces a que sigan, que se siga intentando, que para a semana seguro que teñen outra ocasión. Eso, pois é un poquinho que tiña que comentar respecto aos outros clubes o sea, os outros equipos do clube. Así que non sei se vos queda algo no tinteiro, algo que irades comentar, algunha cousiña por aí que vos apetezca. Pois eu quería comentar así, xa que creo que fuches ti, Milito, que dixeches antes algo de este próximo domingo, pois ao mellor é a última vez que vemos a Luca Lor ou a Víctor Mingo como xogadores do Club Deportivo Arenteiro. Con Luca Lor, en verdade, pois non temos nada que rascar, non? Xogador en cesión do Cartagena, si antes do 1 de xaneiro solicitan os seus servizos, moitas grazas por este primeiro tramo de tempada, pero realmente o Club Deportivo Arenteiro non pode facer nada. Con Víctor Mingo a situación é un pouco diferente, xogador sub-23, xogador en propiedade e xogador con contrato de 2 anos, é dicir, non queda libre este verao. Entón eu, a título personal, e aquí non quero ser portavoz do bar nin nada deso, estou con este dilema, non de gústame ou quero que a Mingo lle salgan as cosas ben, porque eso significa que obviamente o Arenteiro ten máis posibilidades de sumar vitorias, pero ao mesmo tempo que a él lle van as cousas ben implica que vai levantar o interese de equipos, senón desta categoría, incluso de categorías superiores. E como un xogador en propiedade, pois pode deixar cartos nas arcas do clube. Entón, pois, bueno, estou nese dilema, non? Facía un pouco a broma así cun compañeiro que o Club Deportivo Arenteiro ou pode ser un dos poucos equipos que queramos que lle vaya ben a Mingo, non? Para poder conseguir unha venta e poder
encher as arcas desta categoría que, como todos sabemos, é un pouco complicada de xestionar económicamente. É complicada para escoitada tamén, despois do partido, que a Ponferradina ten déficit de cartos e se un xigante na categoría como a Ponferradina custalle cuadrar os balances, imaginadevos a un equipo dun pobo de 14.000 habitantes como o Clube Deportivo Arenteiro, unha categoría absolutamente deficitaria e que necesita unha reestruturación a máis non tardar para a temporada 2026-2027, porque senón isto é completamente insostible. Entón, iso, eu estou con ese dilema, non? Mingo, pois, obviamente, 8 goles, e ojalá marca outros 2 ou outros 3 contra o Osasuna, pero se marca 2 ou 3 contra o Osasuna, pois, vai chamar a atención de certos equipos, e xa sabemos como é o mercado invernal, non? Os equipos de categorías superiores, pois, van buscar xogadores que lle den a volta, e Mingo, pois, cumple esos requisitos, non? Un xogador aguerrido, un xogador con unha boa racha e con moito gol. Entón, pois, bueno, eu desexo que non sexa a última vez que o vexamos, pero sí que é certo que estou con ese dilema personal, digámoslo así. Eu creo que, sinceramente, creo que non hai moitas opcións, non? ten as horas contadas. Eu penso que o mellor que pode pasar é que o que dis tú o día do Pamplona, o sea, do Pamplona, perdón, o día do Osasuna o próximo domingo. O último gran servizo, non? Exacto, que meta 2 ou 3 e que añada que o equipo ou os equipos interesados teñan que poñer máis cartos en riba da mesa, os máximos cartos posibles, que eso serán boas novas. Evidentemente, unha gran venta para o Clube Deportivo Arenteiro é unha victoria, sempre, no caso que sexa. Porque, bueno, por o que estás ti que montando, non? Por o deficitario que é a categoría. Sí, perdón, que pensei que ibas a acabar, Milito. No, eso, decía que pola situación e pola categoría, como di Carlos, que é deficitaria e que unha venta así, pois, evidentemente, un plus ante a falta de Copa de Rei ou outro tipo de cousas, pois que, por exemplo, Talavera vai ter este mércoles un taquillazo, falaban outro día do que impacto económico que pode ter ese partido no Talavera, son uns gastos de 400.000 euros e uns ingresos de 1.200.000 euros. Entonces, claro, cambiache a temporada por completo. Por completo. Exactamente. Recórdame un pouco a unha situación vivida fai 2, 3 anos, xa non me lembro ben, con ese famoso 200K Soriano. Sí, parecido. Entonces, pois se estamos falando dunha cifra en torno a ese valor, pois creo que sería un bo regalo de Nadal para o Clube Deportivo. Pero creo hai unha diferencia aquí, hai dúas diferencias aquí. Primeiro, é dianteiro, marca moitos goles e golpádase, e o segundo é xogador sub-23 e iso é moi apetecible, moi apetecible. Eu engadiría unha terceira. A terceira é que a situación de Clube Deportivo Arenteiro agora mesmo creo que non é a mesma que neses momentos a hora de poder despreciar os cartos que che ofrezcan, me refiero. Sí, xogar con, digamos, son 200, si lo quieres bien, como as lentejas. Claro, o las tomas ou las dejas. É unha situación diferente, certamente, sí. Pois sí, pois a verdade é que sí, que estou de acordo. Pois que marque 2 ou 3, que sumemos de 3, que leve o balón firmado polos compañeiros para casa. Unha Suárez Cake, tamén che digo. E nós con 19 puntos a empezar 2026 con ánimos. No, o da Suárez Cake vai en serio. Me Bilbao teñe prometido unha tarta no momento en que faga un hat-trick. Aquí o digo. Outro día estaba temendo o meu irmão, xa cho digo así. Pois ben podía agasallar unha camisola para aquí para o bar da cantina antes de marchar. Se vos non a queredes, collo eu, non, podémola sortear por nosos cantineiros, non? Como un detalle. Sí, pero entre os tertulianos. Entonces... Claro. Exactamente. Bueno, dende aquí deixamos a proposta a Mingo. Nada máis, antes de que despidas, Darío. Porra, para domingo. Sí, rapidamente, unha porriña. Eu vou decir 1-0, veña. 2-0. Ai, me cago na hostia. Pois vamos con 2-1, veña. Vale, perfecto. Antes de que despidas, moitas gracias a todo o mundo. A verdade que está sendo un placer facer isto cos compañeiros que teño, con Darío, con Carlos.
con Carreiro, etcétera, todo o que ten pasado por aquí, os que xa non están, como nombraba antes Carlos ou Marino, etcétera, nada, agardemos que nos sigades seguindo, valga a redundancia, como estades facendo hasta ahora, que isto xa sabedes que o facemos simple, llanamente, por amor a uns cores, o amor a un clube, para darlles a repercusión que, evidentemente, pois, ante a falta de medios locais con magnitude, pois, que pode representar isto a Club Deportivo Arenteiro no resto do que ibas porque a a fin de mes a puntillar. nómina tamén se agradece. Bueno, evidentemente tamén. Xa che ingresaron este mes? Sí, a extra chegou meu. Non hai queixa? Sí, vale, perfecto. Así me gusta. Entonces, bueno, pois eso, o gallá poidamos estar aquí para disfrutar de outros 100 programas que os veixamos ao voso lado e que eso, ademais, sería síntoma de que as cousas en Can Arenteiro pois irían como hasta ahora todo ben posible. Así que nada, dende aquí moitas gracias outra vez e xa te deixo que despidas, Darío. Pois nada, xa non me quero repetir, gracias a todo o mundo, gracias a vos, encantadísimo de ver a Carlos por aquí unha vez máis, e que nada, que nos vemos para a semana, verémonos o domingo, que seguro que nestas fechas ahora do Nadal hai moita xente de retorno que non pode por estar fora visitar Espiñedo e que seguro que seremos moitos máis o domingo. Así que nada, gracias Carlos, gracias Milito por estar hoxe, e nada, que nos vemos a semana que ven, o lunes que ven, onde Milito? Na cantina. Gracias. Hasta logo, todo o mundo. Hasta logo, chao. Che quere deixarche visto, andas por ele e perdes o sentido, pouco facer e moi